Bo día. Comezamos con esta última sesión do día e, en primeiro lugar, quero agradecer á organización das xornadas a oportunidade de participar nesta mesa redonda. O título plantea, directa ou indirectamente, creo que tres cuestións. A primeira alude a un resultado insatisfactorio ou a unha finalidade non cumplida, a igualdade que nunca chega. A segunda cuestiona a efectividade da política lingüística que se veu aplicando desde fai máis de 40 anos a partir da Lei de Normalización Lingüística. E, ademais, tamén cuestiona en que medida ten contribuído a reducir algunhas das fendas da desigualdade entre o galego e o castelán. A terceira interróganos sobre se a igualdade enténdese que co castelán é dabondo para reverter un proceso de sustitución lingüística e contribuir á normalización lingüística no sistema educativo. É innegable que no sistema educativo houbo avances, iso sí, tímidos e totalmente insuficientes para avanzar nos obxectivos que lle corresponde a un proceso de normalización lingüística en todos os niveis do sistema educativo. O galego ocupa unha posición de clara desigualdade, hai indicadores dabondo que inciden nesta situación e temos que entender que o ensino é un elemento clave na recuperación social e lingüística do galego. Por dúas razóns, fundamentalmente. A primeira, porque o ensino é un dos ámbitos nos que a lingua galega ten que recuperar espazos e usos. E, por outra parte, o ensino é un elemento clave na recuperación social da lingua galega na medida en que é un espazo privilexiado para que o alumnado construa competencia lingüística plena en galego, desenvolva actitudes e usos lingüísticos favorables á lingua galega. Sobre todo, estes dous últimos elementos son esenciais para diferenciar o que pode ser un proceso de bilingüización, de adquirir competencia de un proceso de normalización lingüística. Para analizar e debater sobre estas cuestións, contamos con tres voces de referencia que comparten compromiso competente e activista na defensa e impulso da lingua galega nos distintos niveis de ensino. Dámoslle a benvida e agradecémoslle de parte da organización a Mariló Candedo, a Ana Pérez Rico e a Manuel Núñez Singala. A orde de intervención vai ser a que está no programa e vão ir presentando cada un das relatoras e do relator previamente á súa intervención. Mariló é amiga, é pedagoga, até xaneiro deste mes foi profesora na Facultade de Ciencias da Educación da UDC, é presidenta de Nova Escola Galega e membro casi fundador, desde os seus inicios xa vai máis de 4 décadas e actualmente dentro da entidade participa no grupo de traballo de normalización lingüística que está a actualizar o modelo de normalización lingüística para o ensino que previamente xa se tiña elaborado desde Nova Escola Galega. Tamén quero destacar o seu empeño en incorporar unha materia Educación e Linguas en Galicia no mestrado de profesorado, que é un pequeno logro na formación do profesorado de secundario e para o que había certa resistencia inexplicablemente nunha facultade de Ciencias da Educación. Esta materia considero que é un elemento moi importante na formación do profesorado porque sensibiliza o alumnado sobre a importancia do ensino en galego e axúdalle a adquirir ou construir coñecementos que lle permiten entender a importancia do ensino en galego con claves pedagóxicas e con claves tamén sociolingüísticas. Mariló
na súa faceta de activista ten participado en múltiples iniciativas, como membro do Grupo de Traballo de Normalización Lingüística na Facultade de Ciencias da Educación, ten participado en mesas, debates e foros onde se facía un análise da situación da lingua galega pois desde fai un montón de anos. Na súa intervención vai abordar desde unha perspectiva diacrónica a regulación do ensino en galego e si na mesma suxace ou non un modelo de progresividade no que a lingua galega gañe espazo como lingua de ensino e aprendizaxe. Mariló, cando queiras, podes comezar. Bueno, pois moitas grazas. Non sei se se escoita. Sí. Pois é un placer volver a Carballo. Viñen en varias ocasións, a veces como público, a veces para intervir. Sempre un placer, pois, bueno, poder compartir con todas e todos vos estes debates, estas reflexións que vimos facendo. Xa levamos 19 anos, eu creo que é como para felicitar a Universidade da Coruña e tamén ao Concello de Carballo por manter esta iniciativa que nos ten pillado en todo tipo de estados de ánimo. Recordo unha vez que falábamos como se fóramos unha especie de terapia de grupo, non? Son menganito, traballo en lingua, necesito un algo, non? Como cando estás, pois eso, nunha terapia de ex adictos ou adictas a algo, non? Bueno, eran malos tempos para a lírica, parece que para a lingua non acabamos ter líricas pasadas mellores, si tivemos, pero as líricas de un tempo esta parte non parecen ser suficientemente satisfactorias. Eu trouxe unha presentación porque o facer alusión ás normativas se non faríase moi pesado, así mo recordando, porque todas e todos vos estades ao tanto de algunhas normas, pero, bueno, así actualizamos para entrar un pouco na cuestión da progresividade. Ben, quería analizar a progresividade no ámbito das políticas lingüísticas. Aí vou facer, digamos, miñas as análises de Alba Nogueira López, profesora catedrática da USC de Dereito Administrativo, experta en Dereitos Lingüísticos, que tamén estivo por aquí en algunhas ocasións. Bueno, sobre o que significa a progresividade, os límites, en fin, un pouco as interpretacións alrededor da progresividade, porque parece que nunca damos obxectivado hasta onde podemos chegar, canto de progresivo pode ser o avance, etc. Logo, pois faremos unha pequena evolución do ensino en galego desde o ámbito normativo hasta a actualidade, bueno, un pequeno balance tamén e conclusións en clave de futuro, porque sobre o futuro fundamentalmente, todo o futuro deixo yo a Ana, entón, bueno, pois vamos a ver se conseguimos debullar aí un camiño para chegar a esa igualdade, non? Ben, pois Alba Nogueira nos ven dicindo que as políticas de normalización lingüística son políticas finalistas, están orientadas, deben ir orientadas a un uso en igualdade das dúas linguas oficiais, removendo os obstáculos que se opoñan a esta finalidade, non? En definitiva, son normas de resultado, é dicir, e encamiñadas a conseguir este obxectivo de forma gradual. Iso é un dos significados, dos sinónimos do termo progresivo. As medidas de normalización lingüística basadas na progresividade, por un lado, querían permitir que as administracións puidesen ir axustando os seus medios ás necesidades de normalización lingüística. Por exemplo, queremos asumir que o ensino adopte un modelo inmersivo, teremos que ter profesorado formado nas distintas áreas para tal finalidade. E, por outra, os deberes que puideran ser establecidos de xeito gradual, tanto, por exemplo, no caso do profesorado ou mesmo do alumnado, é dicir, modelos como o que defendeu Nova Escola Galega ían progresivamente aumentando a presencia de materias e de espazos na escola para que o alumnado tamén fora gradualmente apropiándose desas novas situacións, deses novos contidos. Perdón.
Cales son os límites a esa progresividade? Bueno, pois a exclusión do castelán, non se pode excluir o castelán. Primeiro, era suficiente ou foi suficiente mentras non houbo xurisprudencia con que estivese presente o castelán como materia, pero logo, bueno, pois tiña que estar tamén como lingua vehicular. E agora estamos xa nun punto de en que proporción, esa é a última discusión, desde hai tempo por alguna sentenza do Supremo, que dirixido sobre todo, porque todo empeza, non sei se remata, pero empeza moito en relación ao sistema inmersivo catalán. Entonces, bueno, pois aí hai a discusión de canta debe de ser esa proporción de lingua vehicular en castelán, non? E uno dos límites é a exclusión do castelán e outro sería, bueno, pois se consigue a igualdade real das dúas linguas, porque unha cousa é a igualdade no papel, no reparto de materias, como sabemos, e outra moi diferente é, bueno, pois, digamos, nas capacidades de desenvolvemento das linguas e no seu uso efectivo. Entre tanto isto non se produza, esta igualdade real, pois justifícanse medidas de discriminación positiva para corrixir a situación de desigualdade. Logo, podemos comentar, porque hai alguna tamén tentación e alguna sentencia do Supremo saiu que si, por exemplo, o goberno, a administración autonómica recoñecía que estaba conseguida ese obxectivo da normalización lingüística, tería que ir a un equilibrio. Entonces, claro, aí parece que cando conseguimos os obxectivos, entonces volvemos rebaixar. Como se estabiliza? Sabemos que as linguas tampouco son algo, digamos, alleo ou que non este relacionado coa evolución ou involución da sociedade, non? Claro, o problema da progresividade e dos mandatos é que a veces se producen incumprimentos e dilacións, porque o propio incluso termo de gradual pois leva consigo tamén a posibilidade de introducir dilacións por esa vía, pois porque todavía non están os recursos, pois porque todavía agardamos esperando, bueno, pois que haxa unha maior consciencia lingüística, hai moitos elementos, non? E o que nos di tamén Alba é que a normativa lingüística foi temperada en moitos casos ao non recoller consecuencias ao seu incumprimento. É dicir, non pasa nada se non se cumpre esta lei. Por que? Bueno, nalgúnos casos, pois por as interpretacións sobre xurisprudenciais, outros polas propias previsións da legislación, na aplicación do criterio de progresividade, non? De feito, bueno, hai algunha sentencia que di que tan malo é non chegar nunca como acelerar o proceso. Entonces, bueno, buscarlle, digamos, o punto no que a progresividade funcione parece que non é tan doado, non? Claro, buscar este criterio da capacitación dos suxetos, de adaptar os medios e agardar que ese medio vaya respondendo a un ritmo que non se pode pautar, pois porque Agustín Fernández Paz diría, porque, bueno, sempre nos inculcaron que había que ser prudentes, el chamaba ya isto a teoría do amodiño. Entonces, bueno, pois parece que pode dar con unha sempre inacabada normalización das linguas, un pouco derivada de que hai a inmunidade de certos sectores a poñer en práctica pois, o que supón esta progresividade. Logo veremos como incluso a propia administración educativa pois é inmune porque non pon en práctica todos os mecanismos que ten para saber como estamos pois nesa consecución desa igualdade que se establece na legalidade. Ben, a Lei de Normalización Lingüística establece 4 ámbitos: a administración da Xunta, a administración de Xustiza, a capacitación para uso polos empregados públicos e o ensino, como elementos, bueno, ámbitos onde está presente esa progresividade. E, bueno, se entende que a modulación sexa, sobre todo, o comenzo,
bueno, porque se trata de un proceso onde hai poucos recursos, onde hai, ao mellor, moitas incertezas, pero, digamos, que esa modulación ou esa capacitación para formar a xente ou para formar a cidadanía, para mover un pouco os marcos desa consciencia lingüística non pode prolongarse indefinidamente. Hasta o propio Tribunal Constitucional di que, bueno, hai que non se trata de acelerarse ou de non chegar nunca, como é un pouco o título da mesa redonda na que estamos. Bueno, vamos a ver un pouco, así rapidamente, a evolución do ensino en galego desde o ámbito normativo. As leis marco de referencia, como se sabe, senón por xerarquía normativa, é a Constitución Española de 1978, que está a riqueza das distintas modalidades lingüísticas, que pode ser, como sabedes, interpretada de moitas maneiras posibles. Está tamén o Estatuto, pero, bueno, no Estatuto si queda claro, o Estatuto tivo que quitar alguna cousiña como o deber de coñecer o galego, eso non foi admitido, pero sí que ten aí unha concreción para responsabilizar aos poderes públicos, bueno, e para dispor os medios para facilitar o coñecemento. Hai aí unhas obrigas, aparte de non ser deste artigo de non admitir discriminacións por causa da lingua, non? Na Lei de Normalización Lingüística hai todo un título do uso do galego no ensino, pero fundamentalmente no que atinxe a progresividade está no 13.2 e no 17.2. Por iso, basicamente, cando cheguemos ao decreto, veremos que moitas dos recursos contra o propio decreto que deron lugar ás sentenzas tiran un pouco desta cuestión de estar, digamos, pervertindo o criterio e o mandato de progresividade. Bueno, se vamos a leis educativas de carácter estatal e autonómico, como estas xornadas van tamén de memoria da lingua, pois hai incluso antecedentes preconstitucionais. A propia Lei Xeral de Educación, isto mellor é unha descoberta para alguna persoa, introduce a posibilidade, desde a voluntariedade con carácter experimental, de introducir o que naquel momento se deron chamado as linguas nativas en preescolar e en ESB. Tiñan ese carácter instrumental porque, bueno, había moita poboación por alfabetizar e se expresaban nas súas linguas nativas e, bueno, para que aprenderan en castelán había que partir de como falaban e como tal. E, ao mesmo tempo, bueno, a UNESCO estaba tirando deste elemento e era un momento, 1970, Lei Xeral de Educación, donde, bueno, o réxime estaba nos estertores e quería abrirse ao exterior. Teñen tamén moito que ver algúnas avances, por exemplo, de colectivos de renovación pedagóxica, como Rosa Sensato, ou outros colectivos que levaban o tema da lingua, digamos, como un dos estandartes para buscando a democratización da sociedade. É dicir, que un réxime que perseguiu, reprimiu, incluso, bueno, os mestres en boa parte tamén por razóns de lingua e que fixo do castelán a lingua do imperio e que, ademais, instalou conductas diglóxicas, acaba buscando un pouco aí unha saída da que pequena, pero, xa digo, asentada na voluntariedade e na habilitación de mestres para estas finalidades. Logo, ainda en período preconstitucional, está o decreto de 1979, se deu en chamar decreto do bilingüismo, que non o é, pero é a primeira vez que entra a materia, o estudo da lingua galega, como obrigatorio, porque hasta ahora o pouco que tiñamos era voluntario e tampouco tivo un percorrido digno de documentar. Ben, logo das leis de carácter estatal e autonómico, posteriores á Lei de Normalización Lingüística, que é un pouco a que marca o que van a ser logo en gran parte os preceptos dos distintos decretos. Está primeiro o decreto 135/1983 sobre a aplicación da lei. Este establece, a parte do galego, unha materia e hai varias ordes de desenvolvemento no 88 e no 89. No 90-91 créanse, non todo é grandes decretos, aquí son ordes de funcionamento, digamos, de organización das actividades docentes
e se crean os equipos de normalización lingüística, que é un espazo para a normalización, digo porque tendemos a ver a hacer na normalización no número de materias, na porcentaxe, nos obsesionamos a veces un pouco aí, pero hai outras medidas que son tamén importantes. Bueno, pois se crean nese momento. Logo está o decreto de 1995, que é un avance, un chanzo máis. Aí desenvolve a Lei de Normalización Lingüística e xa estaba en vigor a LOCSE, entonces, bueno, o currículum modúlase de outra maneira e ten que atender tamén a estes requerimentos. Aí estamos nun mínimo dun terzo aproximado de materias en lingua galega. Insisto no de mínimo, porque toda a legislación marcou sempre mínimos, hasta chegar ao decreto de 2010. Ben, sin ter a forza, por iso aí tamén hai un pouco en vermello, porque falamos de ámbito normativo e o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega non ten forza de lei, ese é un dos problemas graves que nos asiste para ter o decreto que temos. Se aproba en 2004 por unanimidade no Parlamento de Galicia e a primeiro desenvolvemento ocorre sobre este plan no 2007 o chamado Decreto do Bipartito de uso e promoción do galego no ensino, que establece, como se aparecía no Plan Xeral, un mínimo de 50% das materias e entre as novidades tamén aparece a iniciación da lectoescritura en galego en infantil. En infantil é onde se cadra ten máis elementos de interés. E, de algún modo, reforza con algunos incentivos os equipos de normalización e dinamización lingüística. Logo chegamos ao decreto de 20 de maio de 2010 para o plurilingüismo. Tedes aí un pouco, as eivas que eu lle formulo, e porque sí que, é dicir, o termo normalización só aparece cando se cita o Plan Xeral e a Lei de Normalización Lingüística. Hai unha renuncia a obxectivos normalizadores, hai un equilibrio de máis do 50%, xa vou mal, e unha tendencia ao 33%, e afástase o galego do ámbito científico-tecnolóxico. Poño en vermello, en así laranxa, estas dúas cuestións, porque esta determinación da lingua en infantil mediante consulta vai desaparecer por sentencia e a liberdade de escolla do alumnado para usar en a lingua da súa preferencia tamén. Ben, as sentenzas, vou ir aquí rapidísimo. É o artigo 5.2, o da consulta, que se declara ilegal porque non pode abdicar a administración das súas competencias en outros interesados, e o artigo 12.3, que aquí se apoia para denegarlla precisamente na falta de progresividade que se produciría se un estudante ou unha estudante non ten por que empregar a lingua da materia, non desenvolvería competencias activas. Entón, entende que afecta a tal. Claro, foron hasta 8 sentenzas por recursos de distinto signo, pero poñen, digamos, a atención tamén cando din que non a esa proposta, din que dentro da medida ou da proposta de materias na porcentaxe que sexa en un ou outro idioma, teñen que ver con que eso debe facer a administración educativa e que hai tamén, isto que aparece aí en negritos, os programas de fomento en lingua de cada centro, os materiais educativos, a existencia dun proxecto lingüístico de centros, a presencia de equipos de dinamización lingüística e, sobre todo, a disposición adicional quinta e a 14 que teñen que ver con a avaliación no sistema educativo. Entón, din que esos avances poden ser, digamos, seguidos, contrastados e demais. Que sucede? Que aí é onde está precisamente o quiz da cuestión. Non se avaliou e non se fixeron públicos. Entón, claro, cada vez que eu estudo os independentes da Real Academia, da Mesa pola Normalización en Infantil ou de outras entidades, hai do propio INE, que contestan o teléfono á boa e non sabe que decir, e que sempre buscaron elementos de desprestixio para esos resultados que os sabemos.
Hai tamén legislación estatal que condicionou hasta ese momento, hasta a 11, 2013, non había legislación que, bueno, como todo, cambiaba o currículum, incitaba unos cambios. Pero a 11 sí, se mete, de feito foi tamén recorrida porque facía esta, digamos, reserva para o castelán se non había unha proposta razoable, unha proporción razoable a ver por parte de quen, e obrigaba as administracións, a administración autonómica, a pagarlle esa escolarización. Eso foi recurrido e o Tribunal Constitucional botou no abaixo. Bueno, esta é un pouco a actitude, non? É dicir, o patrimonio está moi ben, pero os idiomas son un problema, un estorbo, un problemón, non? Disculpe nuestro molesto patrimonio cultural. 4 idiomas, nada menos. Ben, a Lonloe ven cambiando, desaparece esa reserva para o castelán de que si non hai a proporción razonable, pois se busque, e, bueno, fala un pouco dos mecanismos de avaliación para que ninguna das linguas sufra, pois, teña un problema. Bueno, xa acabou, xa estou no final. Entre logros importantes, eu este Power un pouco reutilicei de outros e empecé a poñerlle cousas, digamos, en ámbar, que antes as puña como logros. Mellora das competencias lingüísticas, un pouco por a miña experiencia, que logo podemos comentar tamén as vosas, na universidade. Non estou moi segura de que agora cheguen a primeiro dos graos con mellores competencias lingüísticas, a verdad. E ampliación de espazos do uso para o galego, pois tampouco sei se ahora mesmo iso é un logro. Depende de onde, como e cando, non? O resto de logros creo que sí, que é un haber. E as eivas, bueno, teñen que ver cos problemas de planificación lingüística. Desde Nova Escola sempre criticamos que non houbera un punto terminal de normalización. O consenso debe estar aí, pero é verdad que aí é onde están, como se di na diapositiva, cara ao final, diverxencias políticas sobre o alcance no plano social e educativo. Ese é o quiz tamén da cuestión, que entendemos por normalización e a onde queremos chegar. E logo a persistencia dun imaginario social sobre a lingua que nin o decreto, nin a administración logra, porque alimenta, desbotar. E, bueno, estamos en unha situación de caída de falantes, de emerxencia lingüística. Bueno, precisamos esos 4 cuestións, un acordo político-social sobre a lingua, andamos agardando a ver que ofrece a Administración Educativa e a Xunta, e, bueno, cambiar os parámetros do plurilingüismo cara de un subtractivo a un inclusivo, e un novo modelo de educación lingüística que facilite o papel normalizador da escola. Estamos, desde os movementos de renovación pedagóxica, supoño que Ana comparte, moi fartos de escoitar que a escola desgaleguiza, ainda que podamos entender que así é, pero non podemos tampouco permanecer conformes a que iso poda suceder, ou seguir sucedendo. E entón, entre tanto, compre revisar prácticas lingüísticas, a prestarlle atención á sociolingüística, á pedagogía e á didáctica das linguas e procurar complicidades que a contornan. Moitos dos elementos que están en cuestión na política lingüística, modelos inmersivos, progresividade hasta onde e tal, están enfocados científicamente, desenfocados completamente cando se enfocan como se enfocan políticamente. Entón, se tuviéramos que chegar a un consenso, eu creo que esos alicerces serían moi interesantes. Bueno, deixo algunhas referencias de Alba e de cuestións que sacamos desde Nova Escola Galega sobre estos elementos. E, bueno, a esperanza, esta viñeta de Andrade, de que as linguas en contacto, como sabemos, creen situacións, non creen necesariamente situacións de conflito. E moitas gracias e perdón por pasarme eso. Vale, moitas grazas, Mariló, pola revisión e polas achegas. A continuación vai intervir Ana Pérez Rico, é mestra de Educación Primaria, actualmente desempeña o seu cargo en Mugardos, nun centro de Mugardos, onde é xefa de estudos e coordinadora da biblioteca. É unha docente innovadora,
no que fai as metodoloxías didácticas e que se centra basicamente en 3 cuestións: a ecoloxía, o feminismo e a lingua galega. E por isto recibiu varios premios, no? O Premio Concepción Arenal, o Premio ás Boas Prácticas e o Premio Irene. Tamén hai que destacar que é unha promotora dunha metodoloxía innovadora nas matemáticas, especialmente importante, no? Na medida en que o decreto exclúe as materias do ámbito científico como as matemáticas do ensino en galego da metodoloxía aprendizaxe basada en números. Así mesmo, ten participado en actividades de formación de profesorado de distintos niveis educativo. Tamén ten elaborado materiais didácticos que están publicados na ASPG e que vos recomendo que revisedes. Tamén ten feito publicacións en varias revistas, en Nos Diario e en torno a estas temáticas que ven traballando, sobre a lingua, ecoloxía e feminismo. Bueno, quero destacar que tanto Mariló como Ana pertenecen a 2 movementos de renovación pedagóxica galegas que teñen exercido unha labor moi importante e exercen no que é a innovación pedagóxica e no que é o compromiso e a aposta pola normalización da lingua galega no ensino, que é unha das súas reivindicacións moi importantes. Entón, que vivan, que teñen unha longa traxectoria estas 2 entidades, máis de 40 anos, un pouco máis a SPG, e que vivan, que pervivan por moito máis tempo polo labor que están facendo no ensino e a prol da normalización. Bueno, Ana vai abordar no título da súa presentación é a procura do ensino en galego e vai tratar de argumentar e xustificar a importancia do ensino galego tanto en clave pedagóxica como en clave de responsabilidade profesional e colectiva, e ao mesmo tempo creo que tamén vai a profundizar un pouco no que é o último decreto, facer unha valoración do último decreto. Sí, por riba, porque sea... Por enriba. Bueno. Vale, cando queiras, Ana. Grazas, Neves. Moitas grazas pola presentación. Moitas grazas polo convite á Universidade de Vigo. Para min é unha... Da Coruña, ai, de verdade, parezco mecano ou algo así. Bueno, é unha responsabilidade compartir mesa tanto con Marilo como con Singala, porque para min son... aquelas persoas nas que te sientes un pouco reflectida e que sempre as súas tanto publicacións como ponencias son moi interesantes e te fan pensar sobre algo tan importante para nós como é a lingua galega. Logo, tamén grazas a vos por vir, porque cando estamos falando de lingua, nunha situación na que estamos agora de emerxencia lingüística, dá alento ver que hai persoas que un 8 de xullo polo menos non dixen de marzo nin nada, pois un 8 de xullo están aquí cando teñen vacacións para compartir, non sei se despois teremos un pouco de terapia como dixo Mariló, pero tamén sería moi interesante iso, este espazo con nos. Bueno, eu vou intentar ceñirme ao tempo, pero o tema é como así moi amplo, entón son consciente que vou deixar cousas aí que despois, se queredes, retomamos ou imos a ela, pero xa son consciente antes de pensar que van a quedar moitos fíos por aí que non prendín. Vale. Bueno, hai unha pregunta que levo tempo facéndome que de algún xeito resume todo o que quero compartir con vos hoxe. E é que perdemos realmente cando perdemos unha lingua. Perdemos un xeito de mirar o mundo, unha forma de nomear a realidade, unha memoria colectiva construída ao longo dos séculos, matices, historias, afectos, un xeito que é imprescindible e que ademais é particular e único de educar as nosas crianzas. Porque a lingua non é só un código de comunicación, a lingua é unha ferramenta para pensar, é o lugar onde nace o coñecemento e onde se construe a identidade. E por iso, cando falamos de lingua na escola, non estamos falando dun asunto accesorio, nin dunha cuestión sentimental. Estamos falando de educación de calidade. E agora vou empezar coa escola e vou intentar argumentar por que é tan importante non perder esa ferramenta pedagóxica tan importante que é a nosa lingua.
ese poder que temos tendo dúas linguas aquí que están en contacto, que podemos ser perfectamente competentes nas dúas sin perder nada e para as crianzas sin ningún tipo de esforzo. A investigación pedagóxica leva décadas demostrando que aprendemos mellor cando os novos coñecementos se conectan coa nosa experiencia, coa nosa contorna e coa nosa cultura. A aprendizaxe significativa da Ausubel ou a aprendizaxe de contexto de Vygotsky parte presencialmente desa idea de que o novo coñecemento só cobra sentido cando dialoga co que xa somos. E somos galegos por obra e gracia do idioma, non o dicen eu, non o dixo o castelán hai moito tempo. E non hai nada máis próximo que somos que a lingua co que nos movemos o mundo. O galego foi creado para describir este territorio. Non existe outra lingua capaz de explicar Galicia coa mesma precisión, coa mesma riqueza léxica, coa mesma capacidade para distinguir as distintas maneiras de chover, os matices do mar, do vento, da terra. Cada palabra encerra unha forma de observar a realidade e cada expresión é tamén unha forma de coñecer. Educar desde a lingua propia significa, por tanto, educar desde o contexto. Significa tender unha ponte entre a escola e a vida. Pero sabemos tamén máis cousas hoxe. Sabemos que o bilingüismo non resta, o bilingüismo suma sempre. As investigacións de Cummings demostraron hai décadas que as competencias adquiridas nunha lingua transfírense ás demais. E a UNESCO continúa recomendando que a lingua propia sexa a lingua vehicular do ensino. Especialmente nas primeiras etapas educativas, que é onde estamos, ademais, perdendo falantes e que son necesarios para procurar un futuro para a nosa lingua. Hai experiencias en Gales, en Euskadi, en moitos países que demostran todo isto que estou dicindo. Un alumnado que aprende solidamente na lingua propia acaba sendo máis competente nas dúas linguas. E non só iso, será máis competente tamén noutros saberes, porque os últimos estudios en neurociencia e todos os que se veñen dando, pois o que din é que o coñecemento acrecenta máis coñecemento, non? O sea, non perdemos nada, senón que quen sabe galego, como facía unha campaña, como rezaba unha campaña dai tempo, pois sabe máis, sempre saben máis. Non, sumar linguas fortalece o espírito crítico, algo tan necesario nesta época onde a información nos ven chegando e non sabemos cal é certa ou non, cando temos dúas perspectivas diferentes, porque temos dúas linguas diferentes, pois fortalece o espírito crítico. Vou facer un inciso para explicar, vou defender o bilingüismo desde unha perspectiva na que creo firmemente que podemos ser monolingües oralmente en galego, sin embargo, somos bilingües, e se non somos bilingües cando lemos en castelán, pero ahora necesitamos monolingües en galego, aínda que para min e para SPG, o modelo sexa que sexamos bilingües, porque iso é o que axuda a moitas máis competencias. Pero si creo que a lingua vehicular e a lingua que no momento que estamos debemos utilizar en todos os contextos, oralmente sobre todo, sexa a lingua galega. O bilingüismo, podedes escoitar a Moreno Cabrera, que ten unha ponencia moi particular sobre ese tema, que pode ser oralmente galego falante, só galego falante, pero pode ser bilingüe igual, con outras competencias. As persoas que crecen nunha lingua minorizada son máis empáticas. Hai estudios que demostran eso porque ves de outro lugar, ves de un lugar onde por desgracia, siga habendo discriminacións históricas, e que eso nos axuda moitas veces a traballar a empatía tan necesaria tamén na sociedade na que vivimos. Incrementa a autoestima, porque esta construíse en colectivo, queréndonos ben, como diría Mondra. A nosa identidade influe directamente en como nos valoramos, e a lingua construe a nosa identidade. Acrecenta a nosa base fonética, máis se aprendemos as dúas linguas cando somos moi pequenos e moi pequenas. Recentes estudos, que xa por si isto non chegara, indican que o bilingüismo fortalece redes executivas, estimula a plasticidade cerebral e pode contribuir á resiliencia cognitiva. Que quere dicir eso? Que o noso cerebro envellece menos se somos bilingües. Envellece mellor, non? Incluso hai estudos que din que pode prevenir o Alzheimer e tal, pero esos estudos tampouco son non teñen unhas conclusións moi firmes. En definitiva, ter a posibilidade de ser bilingüe, ademais de ser gratis e doado para as nosas pequenas e pequenos, é unha ferramenta pedagóxica que, como docentes, non podemos ignorar e moito menos rexeitar. Durante anos, repetiuse, non falou antes Marilo disto, que o equilibrio consistía en repartir as linguas por un igual. Que a igualdade era unha cuestión de porcentaxes, que a liberdade consistía en escoller, pero a sociolingüística
ensínanos algo moi distinto. Non se pode tratar por igual aquilo que parte dunha situación profundamente diferente. Como sabedes, o castelán ocupa a maior parte de espacios de socialización das nosas crianzas. As plataformas audiovisuais, as redes, os videoxogos, boa parte da oferta cultural. E en moitos lugares, como onde vivo eu, que son de Ares, vivo en Ares e traballo en Mugardos, pois a lingua da rúa, se non estás orellando ben, pois é o castelán. O galego non está aí. Por iso, cando a lingua máis feble se lle reducen tamén os espazos escolares, non se está creando equilibrio. Estáse acelerando a sustitución lingüística. Non estou pasando power, como vedes, pero por aí están todas estas cousas que vos vou contando. Vale, a escola é precisamente o único lugar onde a sociedade pode corrixir esta desigualdade de partida. Educar consiste en compensar desigualdades. Facémolo coa inclusión, facémolo cando falamos de igualdade entre homes e mulleres, facémolo cando garantimos recursos que máis os presta, porque vai ser diferente coa lingua, porque había de ser diferente. Garantir ao alumnado unha competencia plena en galego e en castelán non é un privilexio, é un dereito. E os dereitos non se deixan ao azar nin as dinámicas do mercado, protéxense. Por iso resulta tan importante entender que a lingua galega non exclúe a ninguén. Ao contrario, o galego é unha lingua de encontro, é a lingua dun territorio compartido, para quen nace aquí e tamén para que decide facer desta terra o seu fogar. Aprender galego non debería percibirse como unha barreira, senón como unha invitación a formar parte dunha comunidade, porque a lingua é tamén a hospitalidade, é decirlle a alguén, esta tamén pode ser a túa casa. Por iso, falar de galego e falar tamén de inclusión é falar de democracia, é falar de dereitos, é falar de cohesión social. Con todo, e como ben dixo Marilo, nos últimos anos Galicia percorreu xusto o camiño contrario. E aquí é onde metemos falar dun punto de inflexión que continúa condicionando o presente das nosas escolas. E refírome ao decreto 79/2010 do plurilingüismo da vergonza. Se algunha vez chegamos a construir un verdadeiro pacto pola lingua, ese que está por sair agora, o primeiro paso que terá que ser será necesariamente a derrogación deste decreto. Non por unha cuestión simbólica, senón porque os seus efectos continúan presentes. As consecuencias deste decreto esténdense como a marea, mesmo cando parece retirarse, deixa a súa pegada sobre todo aquilo que durante décadas se construíra con enorme esforzo para normalizar o uso do galego. O dano máis profundo do decreto non foi únicamente reducir a presenza do galego en determinadas materias, nin todo o que explicou Dores, foi moito máis fondo. Conseguiu cambiar o marco mental dende que unha parte importante da sociedade interpreta hoxe a cuestión lingüística. Instalouse a idea de imposición do galego, falouse dunha liberdade de elección que nunca existiu en condicións de igualdade. Presentáronse como privilexios medidas que simplemente querían garantir dereitos e, sobre todo, conseguiuse introducir un elemento enormemente perigoso, o prexuízo. O prexuízo é o inimigo máis grande da aprendizaxe. E logo no debate, se queredes, teño miles de anécdotas como profe que demostran, que validan todo isto que estou dicindo. Así as crianzas son esponxas e aprenden sen ningún esforzo porque teñen un cerebro moi plástico en idades temperás, pero tamén porque non teñen prexuízos. As persoas emigrantes tamén aprenden asiña a nosa lingua. Tamén. Por qué? Porque tampouco veñen con prexuízos lingüísticos. Hai moitos casos aquí en Galicia. O caso da comunidade caboverdiana en Burela, que asumiu a lingua como propia. En Ares tivemos unha colina noruega que aprendeu a lingua na escola e eran galegofalantes. E o proxecto aquí tamén se fala, que o ano pasado estivo aquí, tamén demostra que os inmigrantes síntense daqui cando precisamente aprenden a nosa lingua. Os prexuízos funcionan sempre da mesma maneira, repítense tantas veces que acaban parecendo evidencias. Deixan pegada. E estes prexuízos seguen latexando hoxe nas escolas. A nosa lingua, non pertence a ningún partido político. Ese é un prexuízo que parece que só son os do BNG que criminalizaron o BNG, non, o goberno que o defenda, que é seu tamén.
E iso é importante telo encima, porque parece que se criminaliza son os do bloque os que falan galego. Non, todo o mundo en Galicia ten o dereito, porque iso non é dun partido político. Quero decirlo aquí. O goberno que se encargue de defendelo, que iso é o que queremos todos e todas. É a súa obriga, precisamente. A lingua pertence a comunidade que a creou e a que foi transmitindo ao longo do tempo. É un patrimonio colectivo e, como todo patrimonio común, require responsabilidade compartida. Por iso, se realmente queremos construir un pacto con a lingua, non abonda modificar unha norma. Compre iniciar un proceso de restauración. Restaurar a confianza, restaurar o prestixio, restaurar a autoestima lingüística. E iso significa recoñecer públicamente que durante demasiados anos se alimentaron prexuizos que nunca deberon entrar nas escolas. Porque as escolas non poden ser espazos onde unha nena ou un neno aprenda que a lingua da súa casa vale menos que a outra. A escola ten a obriga ética de facer exactamente o contrario. Debe ser o lugar onde todas as persoas descubran que a diversidade é unha riqueza, que as linguas suman e que coñecer máis dunha lingua significa comprender mellor o mundo. Agora ben, restaurar non consiste en volver atrás, consiste en avanzar mellor. E iso obriganos a preguntarnos que escola queremos construir. Eu e desde a SPG imaginamos unha escola onde a educación infantil se desenvolva íntegramente en galego, non por romanticismo, sino porque é nesa etapa cando se construe a arquitectura lingüística emocional das crianzas. Hoxe sabemos que a transmisión familiar xa non garante a aprendizaxe do galego. Para moitos nenos e nenas, a escola será o primeiro lugar onde os coiten con naturalidade. Se perdemos esa oportunidade, dificilmente volveremos a recuperala. Imagino tamén falou disto antes Marilo, centros educativos que recuperen a planificación lingüística como unha ferramenta pedagóxica. Unha planificación lingüística que debuxe o camiño a seguir para cada escola e que teña o TIL, o Tratamento Integrado de Linguas, como metodoloxía de integración de linguas. Os equipos de normalización lingüística cambiaron a súa denominación non gratuitamente polos equipos de dinamización lingüística e os equipos de normalización lingüística hoxe son moi necesarios para facer esa planificación. Cada centro coñece a súa realidade sociolingüística e precisamente por iso cada centro debería deseñar o seu propio camiño para garantir a competencia lingüística do alumnado. A planificación non limita a liberdade, fai posible exercela. Penso igualmente nun profesorado, logo falará da Universidade tamén Singala, nun profesorado que reciba unha formación sólida, non só na lingua, senón tamén en sociolingüística, psicología de aprendizaxe e didáctica das linguas, porque non podemos pedir ao profesorado que transforme a realidade se antes non lle ofrecemos coñecemento, ferramentas e acompañamento. Pero a escola por si soa nunca será suficiente. As linguas non sobreviven nas aulas, sobreviven cando acompañan a vida. Por iso o galego necesita tamén estar nas actividades extraescolares, complementarias, no comedor escolar, no deporte, na música, no teatro, nas bibliotecas, nos campamentos. O lecer educa, ás veces, pois máis que a escola. Se unha nena estuda en galego durante a mañá, pero a súa vida emocional transcorre noutra lingua, estamos pedíndolle un esforzo imposible. A lingua debe ser a lingua tamén da alegría, da amizade, do xogo, da creación artística. Hai pouco li un documento sobre o sistema finlandés, que sempre nos miramos aí, e entre as razóns do seu éxito decía que adornaba todo con beleza. E aquí eu lembreime de nós. Pensei aquí que temos unha potencia. Somos un país extraordinariamente rico en música, literatura, ilustración, teatro, fotografía, narración oral. Somos, como diría Xurxo Souto, un pobo de artistas. Entón, por que non converter toda esa riqueza cultural nun dos grandes piares da escola galega, creando materiais inclusivos que cheguen a todas partes, a todas as necesidades a partir da nosa cultura, da nosa riqueza cultural. Porque a arte, ao final, vincula os nenos e as nenas coas emocións, e as emocións son as que quedan. Todas nós, seguro, todos os que estáis aí, tedes unha banda sonora de hai tempo, a miña está en castelán toda. Por que non construir unha banda sonora para as nosas crianzas? Na nosa lingua, cando hai, temos grupos amoreas para... Tamén tivestes unha ponencia sobre lingua, sobre música e lingua. Cada vez que unha escritora visita unha aula, cada vez que unha compañía de teatro representa unha obra en galego, cada vez que unha ilustradora comparte o seu proceso creativo, cada vez que unha banda interpreta a súa música diante do alumnado, está sucedendo algo máis importante que a unha actividade cultural. Está construíndose prestixio, porque a lingua que emociona é a lingua que permanece.
Tamén debemos mirar que as familias, durante demasiado tempo, moitas delas recibiron información baseada no medo. Medo a que o galego limitase oportunidades, medo a que dificultase a aprendizaxe, medo a que os seus fillos quedasen atrás, medo a que seus nenos e nenas fosen discriminados por usar a nosa lingua. Hoxe sabemos que ningún deses medos está sustentado ou debería, porque o de discriminación por lingua sigue sucedendo, por desgracia. Por iso precisamos campañas rigorosas, honestas e continuadas que expliquen con claridade as vantaxes cognitivas, educativas e sociais de medrar en varias linguas. Non para convencer, senón para informar, porque unha cidadanía ben informada toma mellores decisións. E hai outro reto que considero esencial. Galicia é hoxe unha sociedade diversa. Cada vez máis persoas chegan aquí procedentes de outros lugares. Eu non concibo nin a SPG a diversidade como unha amenaza. Conciboa como unha oportunidade. O galego pode convertirse no mellor instrumento de acollemento. Aprender a lingua do lugar é unha maneira de decir quero formar parte. O acollemento lingüístico non consiste en exixir, consiste en compartir. Porque o galego non debe funcionar nunca como unha fronteira. Debe ser sempre unha porta aberta. Hai quen pregunta con frecuencia se todo isto realmente paga a pena. E eu respondiría con outra pregunta. Canto vale a empatía? Canto vale a confianza? Canto vale a cohesión dunha sociedade, a paz social? É hora de deixar a un lado o conflito lingüístico e procurar un ensino que non afonde na discriminación lingüística. Vivimos nun mundo que adoita medir todo en termos de rendibilidade inmediata, pero as linguas non son empresas, son ecosistemas, son infraestructuras invisibles que sosteñen a convivencia, a cultura, a memoria e tamén boa parte do desenvolvemento económico dun territorio. Durante anos preguntámonos canto custa manter unha lingua. Quizáis estivemos formulando mal a pregunta. A verdadeira cuestión é outra. Canto custa perdela? E vou non deixar aquí, tiña máis, pero non. Vamos a respetar a... Gracias. Moitas grazas, Ana. Convencíchenos plenamente. Bueno, os que estades aquí seguro. Xa estaban era fácil, era doado. Pero argumentos que convencen, e propostas necesarias. Bueno, por último, vai intervir Manuel Núñez de Singala, que centrará a súa exposición na normalización lingüística no ensino universitario, facendo un percorrido polo que se leva feito, polos logros acadados e polos desafíos que se plantean cara ao futuro. Manuel é unha das voces máis recoñecidas no ámbito da normalización lingüística na universitaria, e a súa traxectoria combina o labor de planificación lingüística coa divulgación e o estudo sobre a situación do galego. Como director do Servicio de Normalización Lingüística da Universidade de Santiago, impulsou numerosas iniciativas a prol da presenza do galego nos distintos espazos de uso universitario. Estivemos falando de prexuízos, non? Insistiu tanto nos prexuízos Ana como Mariló, e neste sentido temos que destacar unha obra de referencia de Manuel en galego, por que non, contra a simplificación e os prexuízos sobre a lingua galega. Un ensaio que desmonta moitos dos prexuízos lingüísticos que aínda siguen vivos e que o que é moi importante, que promove a motivación e unha visión positiva da lingua galega da que tamén estamos moi necesitados, non? E tamén he de destacar a colección dos vídeos que están inspirados neste ensayo, que son maravillosos e que son un recurso didáctico estupendo, non? E donde desmonta moitos desos prexuízos. Aprender galego é unha perda de tempo, falar galego cando alguén non o entende é de mala educación, o galego non o damos falado ben, o galego é unha lingua minoritaria, o galego é unha lingua imposta, o galego non o fala ninguén, que xa o dixen, non? Que teñen ese enfoque claramente motivador para reforzar tamén o prestixio e o apego á lingua. Eu teño utilizado estes vídeos e dan moitísimo xogo, non? Sí. Dan para
que o alumnado pense e reflexione e se sensibiliza. Bueno, e sin máis, cando queiras. Moi ben, pois, moitas grazas. Deixademe que comece por agradecervos a vosa presenza neste día de xullo e a esta hora de comer, sobre todo. Tamén, moitas grazas pola atención que seguro que me ides prestar ao longo destes 15 minutiños máis ou menos que teño, non? Quero comezar dicindo que me sinto moi honrado por compartir mesa con Mariló, con Ana e con Neves tamén. E vou vos contar algo sobre a universidade. E o primeiro que quero dicir é que estou un pouco incómodo por estar aquí, no sentido de que o título é sobre a normalización lingüística nas universidades. Eu, se fora sobre a Universidade de Santiago de Compostela, falaría porque é un pouco o meu, pero así, ese plural produce unha certa incomodidade, porque igual que estou eu aquí, podería ou debería de estar Marisol ou os meus colegas da Universidade de Vigo, non? Bueno, dito isto, vamos a facer un repaso polo que se fixo ben e polo que nos falta por facer. E vamos a intentar ser o máis honrados posibles. Eu sempre penso que a definición de galego é persoa que sempre ve a botella medio baleira. Porque creo que temos unha certa tendencia a ver só o que falta e ás veces custanos ver o que hai. Vou intentar poñer as dúas cousas, non? A universidade existe en Galicia desde 1495, algo máis de 500 anos. Ata 1990 a universidade era a de Santiago, e a partir de 1990 existen tamén a Universidade da Coruña e a Universidade de Vigo. Neses 490 anos, a universidade usou dúas linguas, basicamente, o castelán e o latín. O galego estivo absolutamente excluído, non absolutamente, pero case. É verdade que hai algunhas accións pioneiras, algunha tese de doutoramento lida no século pasado, cando aínda non era posible, o galego non existía como lingua oficial, a materia de lingua galega e literatura en filoloxía, etc. Pero en 1984 e 1985 o panorama era realmente desolador. Digo 1985 porque no ano 1985 aprobáronse os primeiros estatutos da Universidade de Santiago de Compostela e o galego foi por primeira vez lingua oficial desa institución. En 1984 empezou o primeiro reitor elexido democráticamente. Non convén esquecer que ata 1984, durante todo o século pasado, os reitores nomeábaos a autoridade competente. Polo tanto, eran persoas afectas al régimen, como se decía daquela. No ano 1984 houve un cambio que foi moi importante. Eu ainda recordo agora a sorpresa cando collín o sobre de matrícula e vin que os impresos estaban todos en galego. Eu creo que se me din que atopan vida en Marte non me ia sorprender máis do que me sorprendeu iso, porque era algo absolutamente inesperado e inverosímil. En 1984, insisto, o panorama na universidade era desolador, non había prácticamente nada. Nin a nivel de competencia, nin a nivel de presenza, nin de uso. E máis, había un ambiente bastante hostil, tanto por parte de moitos profesores, e houve demandas polo uso do galego, como por parte de algúns pás. A inmensa maioría dos vedeis da universidade eran gardas civís xubilados. O garda civil xubilábase aos 55 anos, que daballes unha pensión moi exigua e casi obrigábamos a buscar outro traballo, e era moi común que traballasen como ordenanzas en institucións oficiais. Eu recordo os vedeis nos anos 84, 85, que cando vían que o galego estaba avanzando un pouco, hinchábase as veas do pescozo. Isto é un atraso.
e era unha opinión compartida. Quero dicir, non está mal esquecer de onde vimos. Pasaron 40 anos, dende 85 máis ou menos, ata ahora 41. E neses 41 anos houve cousas que se fixeron, e eu creo que se fixeron ben, hai outras que non se chegaron a facer, non? Eu empecé de bolseiro no ano 1984, o sea que máis ou menos seguín todo o proceso. Como dicía alguén, non é que saiba a historia, é que recordo, non? Mas a min pásame un pouco eso porque xa teño bastantes anos, non? O galego era daquela, por exemplo, unha lingua absolutamente invisible. E agora isto non é así. Agora mesmo a paisaxe lingüística na Universidade de Santiago, na da Coruña e na de Vigo, está en galego. Os centros están rotulados en galego, os gimnasios, a piscina universitaria, o pabillón da Universidade de Santiago de Compostela. Eu recordo o traballo que nos custou, porque tiña unhas letras enormes que valían unha pasta. E durante moitos anos non se puido poñer pabillón en vez de pabellón da universidade. Agora xa está así. A Universidade de Vigo e da Coruña probablemente o tiveron un pouco máis fácil porque empezaban de novo, en algúns casos, en outros casos eran centros que formaban parte da Universidade de Santiago de Compostela, pero ao cambiar a denominación, pues tamén se cambiou a denominación do centro, non? Pero iso é algo que está feito e que está feito pois de maneira absoluta. E a paisaxe lingüística é importante porque ten unha función simbólica que é interesante, porque nos sitúa, porque nos fai ver esas cousas. Non é o único, pero é algo que é importante, non? Tamén é verdade que hai que seguir vigilantes, porque, ainda que iso en principio está conseguido, pois hai pouco un instituto de investigación da Universidade de Santiago de Compostela rotunou en inglés, por ese papanatismo que temos cara ao inglés. Ilegal, ademais, porque non pode ser, ten que ser en algunha das linguas oficiais da institución, non? Pero, ainda agora, pois, o risco de retroceso está sempre aí. Outro dos avances que penso que son importantes é a alfabetización. No ano 1978 fixose un estudo do Consello de Cultura Galega que se titula O Galego na Universidade, e daquela menos da metade do PAS e do PDI consideraban que estaban capacitados para escribir en galego. Menos da metade. Iso cambiou. Hubo moitos recursos e esforzos tamén dedicados a eso, moitos cursos de formación de lingua xeral, de linguaxe administrativa. Hubo que crear, e creouse neses anos, unha linguaxe administrativa galega. E foi algo que se foi facendo. E hoxe en día, pois, a competencia do PAS e do PDI é moito máis elevada. Sempre pode haber casos que non, pero en xeral sí. É verdad que o feito de que o galego sexa unha materia obrigatoria no ensino, pois axuda a esa competencia, pero iso é algo tamén que houve que botar a andar. No ano 1974 o Servizo de Normalización Lingüística non existía con ese nome. O nome original e asintomático foi Servicio de Traducción. E así empezamos. Daquelas era inverosímil pensar que un funcionario ia redactar un oficio en galego. O funcionario redactaba en castelán, coa súa máquina de escribir, chamaba un dos vedeis, levábanolo a nós, e nós, con un lápiz e un bolígrafo, con un lápiz e un papel, traducíamos ese texto. O bedel levaba ao funcionario, e o funcionario volvía outra vez a picarlo. Así foi como empezamos, porque non lle podías pedir a ninguén que escribise en galego cando non sabía. Evidentemente era un sistema que non levaba moi lonxe, non? Estaba claro que había que formar a esa xente para que fosen autónomos en galego, e agora o son. O mellor perdemos calidade no galego da universidade? Sí, pois hai xente que o mellor escribe con algún erro ou con algunha falta de ortografía, pero agora mesmo son autónomos. Non hai ningún servizo que repase esa lingua, nin debe de ser, porque a normalización é precisamente eso, e ademais sería imposible. O volume de documentación que sai hoxe da universidade non o poderíamos revisar de ninguna forma, non? Iso é algo que está conseguido tamén. Está conseguido tamén o status legal. En 1985 o galego foi oficial na universidade, pero que agora temos unha lei, a lei 2013 do Sistema Universitario de Galicia, no que recolle eso. As tres universidades
recollen a oficialidade do galego nos seus respectivos estatutos, e non só eso, sino tamén obriga das autoridades universitarias de promover a lingua. As tres universidades temos regulamentos de uso do galego, con nomes distintos. Na Universidade de Santiago o primeiro é do ano 1993, agora está derogado, e temos un regulamento de usos lingüísticos do ano 2022. O sea, é unha actualización daquel. No ano 93, por exemplo, non había web. Entón, por iso non estaba regulado na universidade, por iso se fixo, non? E existen regulamentos similares, o regulamento de usos da lingua galega na Universidade de Coruña é do 2004, o regulamento de uso da lingua galega na Universidade de Vigo é do 2015. Nada disto había antes, e no ano 1984 pensar nunha cousa así era unha entelequia. No ano 92, 91, me parece, con Villares, con rector Villares, conseguimos que se enviase unha circular por parte do reitor para que os funcionarios entendesen que tiñan a obriga de facer as cousas en galego. E levantou unha boa fogareda. Quero dicir que todo eso son cousas que se fixeron e que se foron consolidando. E que é importante tamén velo, non? E darnos conta de que temos iso. A administración da universidade, tanto en Santiago de Compostela, como na Coruña, como en Vigo, funciona agora mesmo en galego que un 100%. Pode haber algún escrito, e de vez en cando hai, alguén se queixa. Escribíronme do servizo de bolsas en castelán porque non sei que, pero é anecdótico. Eu non sei que porcentaxe sería, 99,9% da documentación que xera a universidade sai en galego. E iso tamén é un logro importante. É verdad que non é todo, e todo isto que estamos dicindo pois non é suficiente, pero sí é algo que hai e que custou traballo. Custou traballo e custou tempo, e custou recursos. E moitas veces non o vemos ou custas-nos traballo velo. Por eso insisto. Bueno, vimos un pouco da botella medio chea, agora vamos a ver tamén un pouco da botella medio baleira, non? O fin principal das universidades é a docencia e a investigación. E dos tres colectivos que hai na universidade, sabedes que hai un colectivo de PAS, agora chamase PTXAS, Pase Persoal de Administración e Servizos, PTXAS é Persoal Técnico de Administración e Servizos, Persoal Técnico de Xestión, creo que. Bueno, é o mesmo nome, non? É a mesma cousa. Ese é un dos colectivos, é o máis pequeno e normalmente o máis galeguizado. Despois está o segundo colectivo número é o do PDI, o persoal docente e investigador, e por último o estudantado, que é con moita diferenza o máis numeroso. Non? Intentamos traballar con todos eses colectivos. O colectivo de estudantes é donde é máis difícil, porque botan pouco tempo con nós e non cobran nómina, co cal pois, temos como menos influencia. Si no PAS e tamén algo menos no PDI. A docencia universitaria é a materia pendente. Tamén se fixeron moitas cousas. No estudo do ano 1988 había un 16% de docentes que decían que daban as clases en galego. Docentes, é unha maneira de velo. Temos tempo, veremos que hai outras maneiras de velo. Pero, bueno, nese caso, o que se falaba é de porcentaxe de persoas que daban clases en galego. Eu preguntei ás miñas colegas da Coruña e de Vigo e agora mesmo os datos son: a Universidade de Vigo, o uso do galego na docencia sitúase entre o 12 e o 15%. O 15% é a porcentaxe de profesorado no campus de Pontevedra, o 33% no de Ourense e sobre un 10% no de Vigo. Vigo é un campus onde hai moitas máis carreiras técnicas, enxeñerías, etc. En Ourense está Ciencias da Educación, por exemplo. Por eso tamén as cousas son así. Na Coruña anda alrededor do 15%, o global, na Universidade da Coruña, e na Universidade de Santiago de Compostela non medimos o número de horas que se dan. O número de horas impartidas. Pero podemos facer unha extrapolación, e facendo unha extrapolación sae que o global da universidade é do 36, con diferenzas moi acusadas. Temos moitísimos problemas e o uso do galego é moi baixo no ámbito das ciencias da saúde, farmacia, medicina, óptica, enfermería, estomatoloxía,
O uso aí é anecdótico en algúns casos. O uso na Facultade de Medicina é dun 3 e pico %, nada máis. No ámbito de humanidades, ciencias sociais e xurídicas e así, pois o uso é moi elevado. Pero bueno, estou falando de porcentaxe de profesores. Non é moi xusto porque hai profesores e profesores. Quero dicir, un profesor asociado ou un investigador que dá 15 horas de clase é un profesor titular ou un catedrático que imparte 400 horas de clase é un tamén, pero o impacto é claramente distinto. Non nos parece a mellor maneira de medilo. Nos medimos as horas, non porque sexa un sistema moito mellor, é algo mellor, tampouco perfecto, pero permítenos non ter que depender de estudos sociolingüísticos que son moi caros e que non se poden facer todos os anos. Os profesores na Universidade de Santiago, polo menos aquí tamén, cubren o POD, que é o Plan de Organización Docente, e aí teñen que declarar cal é a lingua en que dan as clases. É unha declaración, e pode haber mentiras, pero teñen a que facer, e teñen que decir ou galego ou castelán. O sistema non lles permite poñer las dos, porque senón moita xente iría carai. E ademais teñen o que facer, senón o sistema non lles deixa seguir adiante. Medindo iso, o global da Universidade de Santiago de Compostela neste mesmo curso foi dun 29 con tanto, non chega ao 30. Nos graos, un 27 e pico %. Nos mestrados, casi un 40. E aquí hai algo que a mellor vos chama a atención, porque non parece moi lóxico que nos graos haxa un uso do galego máis baixo que nos estudos de máster, nos que ven moita xente de fora, son estudos máis especializados e tal. Para entender eso temos que darnos conta da anormalidade da Facultade de Medicina. Os dous centros máis grandes da Universidade de Santiago son a Facultade de Medicina por un lado e o segundo é a Facultade de Ciencias de Educación. A Facultade de Medicina ten 3.000, este ano teño anotado aquí, 3.000 estudantes. Exactamente 3.097 estudantes. Na Facultade de Ciencias de Educación, o 2.067. O sea, nunha hai 3.000 estudantes, noutra hai 2.000 estudantes. O uso galego na Facultade de Medicina é dun 3,2%. Na Facultade de Ciencias de Educación é dun 81,91%. Vale. Se na Facultade de Medicina hai 3.000 estudantes e na de Ciencias de Educación hai 2.000 estudantes, o lógico sería que o número de horas fose máis ou menos equivalente a ese número de estudantes. En Ciencias de Educación hai 25.000 horas de docencia. 25.000. Se son 2.000, 25.000 horas. Na Facultade de Medicina hai 3.000 estudantes. O lógico sería que en Ciencias de Educación hai 25.000 horas, na Facultade de Medicina houvese 25 máis a metade de 25, o sea, 37 horas, 37.000 horas. Non sei se me seguides coas cifras, sí. Ben, pero as horas de docencia na Facultade de Medicina son 127.493, que é un disparate. Por qué? Porque hai unha barbaridade de horas de docencia clínica. Cando ides ao médico e hai dous rapaces ali facendo prácticas, eso son docencia clínica. E unha hora de docencia, igual que un profesor, era un profesor, independentemente que dese 15 horas ou dese 400, unha hora de docencia é unha hora de docencia. E tanto conta esa hora de docencia clínica na que se dá clase a dúas persoas como unha hora de docencia nunha materia troncal en económicas na que hai 300 estudantes. O sea que tampouco medir as horas é a panacea, non? Pero, bueno, danos unha orientación mellor. Se de repente non existise a Facultade de Medicina, na Universidade de Santiago de Compostela o global do uso do galego subiría o 40%. Gañaríamos 10 puntos. A Facultade de Medicina é o noso cabalo de batalla e é unha batalla complicada. É difícil entrar aí. Son facultades que teñen unha inercia moi potente e bueno, somos conscientes ademais da importancia. Se os médicos falasen galego, moita xente falaría galego cando vai ao médico e que normalmente ocorre exactamente ao revés, non? Quer dicir que probablemente sexa unha das profesións
médicos e abogados, non? Así que son as profesións con prestixio, non? De alguna forma. O uso do galego na Universidade na Facultade de Dereito, por exemplo, é dun 20 e tantos, o sea, está bastante mellor do que normalmente pensamos. Bueno, en calquera caso, e remato, xa non sei como vou de tempo. Espera, ainda tes 3 minutos. Vale. O que sí me parece salientable é que nas tres universidades, máis ou menos, o que está habendo, polo menos no que é a docencia universitaria, é unha curva positiva, hai un incremento, non, do uso do galego. Nuns casos un pouco máis acusado, outros casos moito menos acusado, pero hai un incremento. E eu penso que ten un valor especial porque hai que verlo nun contexto dunha sociedade no que o que hai é isto. O sea, o Instituto Galego de Estatística deixa moi claro. O sea, estamos vivindo nunha situación difícil. E eu non sei ata que punto nas universidades se pode manter ese incremento cando os novos estudantes que chegan do distrito universitario galego teñen unha competencia en galego moi limitada. En castelán tamén, pero en galego sí, o sea, é que hai rapaces que non falan galego pero non saben. Que é algo que ata ahora non pasaba, o sea, podías decidir, pero agora mesmo hai xente que non sabe. Hai uns anos chegou a decana da Facultade de Filosofía espantada da pouca capacidade de comprensión lectora que tiña en galego e en castelán. Filosofía traballa en contextos. Si ti lees un texto e non te enteras do que leches, pois a verdade que o tes difícil, e iso é algo que está pasando. O sea, está pasando nas competencias lingüísticas, non tanto en galego como en castelán, pero en galego ainda un pouco máis grave. Entón, bueno, pois coincido co que dixestes vos, de que hai unha situación de emerxencia lingüística é se o ensino preuniversitario non forma a rapaces para que sean competentes no idioma propio de Galicia, pois na universidade moito máis non se vai poder facer. Sobre todo porque na universidade hai, bueno, xente que ven de outras comunidades. As universidades agora non teñen estudantes, intenta captalos de donde sexa, non? Entón, bueno, pois non nos facemos demasiado mal para o mal que está a situación. A mellor é que o vexo sempre a botella demasiado chea. Pero, bueno, non me enrollo máis. Moitas gracias por a vosa atención. Bueno, moitas grazas aos tres e agora pasámosvos a palabra, non? Para calquer pregunta, comentario que consideredes oportuno.